o catalán ten un primeiro moi difícil saída porque a poboación catalana non, es, eh, non non manifesta unha vontade unánime, es decir, está é unha poboación que está con eh, con lixeira maioría a favor do aparentemente pelo menos polo que se reflicte na nas eleccións a favor da independencia, pero non é unha maioría avafante. Entón, claro, presentar cualquier demanda de independencia en esas condicións é unha cousa que é complexa porque tamén hai un colectivo moi importante, pois pues, de cataláns eh, que non son independentistas cuál sería a solución, a solución normal sería pues, pactar buscar unha fórmula legal que pode existir de facer algún tipo de referéndum de, de autodeterminación. Se votaríais e de forma vinculante saldría o que fixera e despois, de caso de salir independencia, pues, chegar a acordos bilaterais entre entre ambas partes e repartir as propiedades e un coño mutuos mútuos pues, dos dereitos pues, dos españoles que queran quedar en Cataluña e dos cataláns que queran quedar en pues, no territorio do resto de España e eh, eh, xera, así que pasa qual é o problema aí? Primeiro, con referéndum, estas circunstancias vai sempre ser unha cousa pelada, vai ser moi xusto, un poquinho a favor do sí un poquinho a favor do, do non e iso creo que a medio plazo non, non vai resolver os problemas Pero, de todas formas, alguns falan, de, por exemplo de, como outra proposta, de cambiar o estatuto iso é moito é máis difícil, porque cambiar o estatuto tes que cambiar casi a, a Constitución, porque foi declarado inconstitucional en varios artigos, recuperar Ou eh, facer unha especie de leis orgánicas para ir facendo, se pode ir facendo Pero creo que noutros momentos o, o, o conflito catalán non está centrado sin, en ter un estatuto de nación Ou ter un estatuto que tiñan antes, senón está en, en en secesión sí ou secesión non Pero todo despois dos referéndums que se fixeron en outras partes de Europa, por exemplo como Escocia A solución correcta sería esa, que pas, hai que ir negociando E despois que é un, un, un problema non tem por que ter necesariamente solución Simplemente se, o, se trata de saber convivir con él Eu creo que os catalans, mentre non amosen unha vontade clara, e se podemos mostrar unha vontade clara, non sin necesidade dun referéndum, por exemplo, coas eleccións. Unha selección que, por exemplo, que amosaran sempre sistemáticamente que 60, 70, 80 propios catalanes votan partidos independentistas, pois ese, é, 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 é síntoma de que hai que buscar unha solución. Se é a secesión, se é algún tipo de referéndum, se é algún tipo de pacto de, de Estado Libre Asociado, o que fora. Que pasa? Que non amosan, sempre esa, esa vontade e ambas son a son unha vontade máis ben dividida e, e, e veces cambiante mentre eso se, per, eh, non se permanece con, con certa um, estabilidade no tempo con fixar os, os escoceses, o que iban facendo é presentando sistemáticamente no Parlamento Británico no propio Parlamento Escocés maiorías claras a favor da independencia hasta o punto que o propio goberno de Blair tuvo que negociar co tuvo que negociar no, de, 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 Blair, de, de Cameron tuvo que, tuvo que negociar cos, o, goberno de Escocia, fixou un referéndum e saliu que non. E creo que a solución teria que ir por aí. E o problema que se, cambia, se cambaría aí, salga que sí, salga que non, no, non, se calmaría. Simplemente, eh, leválo de, bo, de boas, intentar eh, intentar chegar a acordos, intentar dialogar, porque en Escocia, en que saliu que non, siga habendo movimentos o sea, que non tempo que solucionar ese problema, que salga unha cousa, salga outra. Creo que unha cousa de que en España leva séculos xa discutindose a, o encaixe territorial do territorio catalán, pois, pues, supoño que poderá, salvo que haya unha maioría clara, persistente, etc., supoño que terán que, que seguir persistindo neste, neste problema durante moito tempo máis.